Un, dos, tres, catro. Calista, limpache los vasos todos xa? Si, onde vai? Xa estou acabando coas botellas todas? Moi ben, pois ao acabar as botellas empezas a limpar os cubitos de xeo, vale? Está feito. Non me vale. Limpiar os cubitos de xeo. Ai, Dios mío, estás te pasando copa de rapaza. Vamos a ver, entrar non entrará nadie, pero polo menos que te limpo o bar, non? Bueno, limpo. A ver se vai a ocurrir Hola a alguén. todos. Hola. Hermida, podes saber que fas aí sentado como un marqués? Pois estaba esperando pola marquesa aquí para cando entraras recibirte a porta gallola. Pois sabes que a marquesa vai cargada. Cargar, que estou cargado eu, que levo 2 semanas sin verte pola casa, E cargado... Ten un pouco de respeto. Estuvera 2 minutiños cargaba eu. Bueno, respeta que hai xente maior diante, non me ves? Sí, xente maior, sí. Pero terei que consumar o matrimonio, porque levamos casados 3 meses e... Consumar. No, eu creo que ela quere mellor consumir que consumar. E ponme un café, veña, que xa acabei o que había aquí. Deixa, que xa cho poño eu, Moncho. Millor, miña amiguiña, que os cafés de Hermida parecen matarratas. Matarratas aquí. Mala erva nunca morre. Ti non morrerías. Digo eu unha cousa, se ti morres, pa quen queda o local? Pa nós, que o temos alquilado, non? Conta con eso. Inma, quería che encargar unha cea para hoxe. Mariscada completa para 2 persoas. Moi ben. Sei que hai un ascenso por aí e quero convidar o capitán para falar do tema. Xa, pois non te preocupes, Fernández, que é iso de falar do tema? Iso non será convidar o capitán a unha mariscada para que o ascenda a vostede en vez do meu sogro, o pai da miña muller. Efectivamente. Moi ben, noraboa por ser sarxento, noraboa polo ascenso, Merecío. Veño agora mesmo, Non quero erros. Home, por favor, a dudo, ofende, non vai haber problema. Ai, moi ben, pois eu voume poñer a cociñar, Calista, podes poñer a mesa? Ai, eu non podo que Hermida non me deixe, que me dixo que tiña que limpar os xeos. Ai, Hermida, dixoche que tiñas que limpar os Si, os xeos todos. Hermida, podes poñer logo ti a mesa? Onde queres que xa poña? Xa está ali posto. Onde quero que a poñas? Que poñas os pratos e todo iso, anda, voume para dentro. Claro, fago máis que traballar. A la vaya partida po carallo. Bótame para aquí, Calista. ¡Alto a la Guardia Civil! ¡Correlando! ¡Va, Moncho! O dous sacapuntos. E hoxe ver solo, parece que hai problemas na parexa. Que estuvo aquí Fernández, no? Se sinvergüenza leva toda a tarde escapando de min. Algo trama. 6 doble. 6, 24. Oca porque me toca. Onde vai Fernández? Fernández non estuvo aquí para nada. Fernández é unha persona estupenda, unha persona como Dios. Tú sabes algo, Hermida? Eu non sei nada, da miña boca non vai salir unha palabra ainda que me... Pois Fernández o que quere é cear co capitán, invitalo a mariscada para que lle deu o ascenso a ele, non a usted. La madre que lo parió. Sabía eu que iba polo ascenso e eu levo traballando no economato 15 anos e non hai ascenso. Que pasa aí? Me cago en la mal. Hai que facer algo. Facer algo, eu o que vou facer é atendelo perfectamente, atendelo bien e... Tú vas facer o que che dije eu, se non vas pasar tantos anos na cárcel que cando sallas non vas poñer supositorios que che van caer para baixo. Vale, vale. Primeiro a familia. Vamos, Inma, onde vai? Inma, ven aquí. Para unha cousa, ven aquí, Inma, que me estou dando cuenta eu que a miña filla casouse con este manjante, pero como non vimos a boda, non pudemos facer o de que se besen, que se besen. ¡Los padrinos! ¡Los padrinos! ¡Los padrinos! Mira aquí, Moncho, ven aquí. Dios, que Mira, hacer un plan. Mira aquí. Non me vale, meu amiguinho. Non me levanto para ir ao cuarto de baño, vou levantar para ir aí. Bueno. Vamos a ver. Vale, veña. Tú, poñer a mesa. Inma, a cociñar, tú, prepara eso. Vamos. Vale, nada. Oye, mandar o ascenso mangante, se me cago en la mar. Venga, va. Che estou aquí, que? Chegou o capitán. Ainda non chegou, tómelle un vermudo ou algo se quere. El tiburón, ya llegó. El tiburón, toma, toma. Ven aquí, Fernández. Temos que ir a Santa Comba ali e mover un radar que o pisou nunha vaca.
Descuadrón un pouco. Sinto, xa rematei a miña quenda de traballo. Non vou a ningún sitio. Teño unha cea co capitán. Tú pensas que eu son tonto? Joló, joló, Cacahuetes pa los monos. Xa sei o que vas facer, que dache pasear co capitán. Pois claro, acabo de dicilo. Ah, bueno, sí, tamén é todo. Pois no, que sepas tú que no. El ascenso vai ser pa min, ¿vale? A la mierda. Ya llegó el tiburón. No pares, sigue, no pares. Ai, mi madre. Aparte, digo unha cousa, Fernández. O capitán non lle gusta que lle fagan a pelota. Don Bolin, non lle gusta que lle fagan a pelota. Non me vale, a Guardia Civil encanta que lle fajan a pelota. Efectivamente, vou ir sentando, que debe estar a punto de chegar. Boas noites a todo o mundo. Boas noites, capitán. Xa teño reservado unha mesa para estar os dous solos e poder falar... Comprei unha mampara para o baño, de regalo. Gracias. Fernando. Póñame só. Un detalle. Xa teño aquí a mesa para poder falar os dous solos, vale? Fernández, supoño que non lle molestaría. Tomeime a libertade de invitar a cear a miña muller. É unha muller de bandeira, non se pode deixar soa na casa. Cariño! Non hai problema, onde comen dous, comen tres. Yo sabía, Fernández. Senta, nena. Un momentiño, vou lavar as mans para comer, vale? Perfecto. Ya llegó el tiburón. Muller Ya de llegó. limpa. Hola, ¿qué tal? Vai ao baño. Sí? Espera que non hai xabón, chupo llamado un pouco. Nena! Fin! Descansen, lugar. Esta muller. É unha muller bandeira. Moi ben, pois... Hola. Imos empezar cuns percebes do roncudo, Fantástico, Bo fantástico. proveito, Gracias, sí. Bueno, Fernández. Entón, que ese asunto tan serio do que quería falar comigo? Que brazos tan fortes ten. Sí. Pois o outro que... Mentira. O outro é o do Jusiluz, o de parar os coches. Este vaime... É que fago pilates combinados. Ten algo que facer despois. Me cago la mano, me líes que esta muller do... Está o seu home aí que é o meu capitán, hombre, por favor. Ese? Sí. Ese xa hai tempo que non me satisface. Aló. Onde? Encasquillas a pistola. Non lle vai o... Capitán! Teño aquí... Teño un lubricante cojonudo, capitán, po encasquillamiento. Pero de que estás falando, insensato? No, dixo... Teño aquí un lubricante, moi bueno. Lubricante. As chiringas. En fin, Cóntame, Fernández, a ver de que se trata ese asunto. Sí, pois xa sabe vostede que eu son un grande admirador seu. Vostede para min é unha referencia. Grazas, Fernández, grazas. Caramba, ten cuidado cos percebes, que están memollando todo, coño. Perdón, non quería... Perdón. Veña, ao grao. Sí, bueno, xa sabe que vostede un dos meus soños como garda... Sí, correcto. É ser o home de confianza dunha eminencia como a vostede. Moita... Carajo, Fernández, xa vai a segunda vez, apunte para outro lado. Por favor, por favor. Non se preocupe. Cuidado cos percebes que son do roncudo e traen auga. Sí, traen bastante auga. Apunte para lá. Sí. E cuidado coa señora. O que quería decir é que anda por aí danzando un ascenso... Fernández, non continúe. Pero... Me cago en fuego, coño! A ver, Fernández, carajo!
Coño, la próxima vez. A próxima vez vou no freír a tiros, caramba. Non se preocupen, xa me traio aquí o seguinte, agora mesmo lle limpo. Perfecto, lubricante. Centolo, pero non era lubricante. Ben, da igual. Deixa o centolo, deixa o centolo. O centolo está ben, gracias. En fin, a ver si podemos comer tranquilamente. Non me gustan este tipo de cenas. ¡Tía! ¡Mira, tía! Cha. Outro. Ah, este. ¡Mira! ¡Mira que fixete, desgraciado! ¡Mira! ¡Condenado, morome! E veña a poñerse tanto con marisco, e este dando patadas, animal! Perdón, desde logo, parece mentira, seguro que o negas. Despois de agarrar a unha pobre rapaz inocente como a min, deixarme empreñada. ¡Qué vergüenza! E agora porque non me coñeces. ¡Qué vergüenza! Un home casado é a cuarta que entra esta semana. Acaba isto inmediatamente. Pero solo que non coñezo de nada esta muller. Como non vais coñecer de nada? Muller, se non son nin chica que son menor de edad, home. Xa lle explicarás eso ao xuíz, por favor. Bueno, que? Fíxeno ben, non? Es tu última impresión. ¿Qué está pasando aquí? Crees sorprender? El tiburón, ya digo. No, teatro, café teatro, metemos actuacións. Entre semana, mañá ven Cándido Pazoc e Carlos Blanco, vamos metendo así. Monólogo. Sí, performance. Moi moderno, sí, señora Coacho. Fernández, moi ben pensado, darme a un lugar de espectáculos. Bueno, vou un momento ao baño que... Discúlpeme. Que rapaz tan inquieto, caramba. Estás ben, cariño. Bueno, carai, como os puxo cos percebes, Estaban, tiñan auga. Sí, que tiñan, sí. E vostede, que tal? Ai, mi funciona ben perfectamente, a mí como un reloj, mellor que ver os coños. Que tal de... no cuerpo, ben. Que como tratamos no corpo. Garda, sí. Bueno, estou no economato. Homer de borrar, afila lápiz, dentífrico, 15 anos no economato, ali. Que quería falar exactamente? Fernández. Que lle pasa, Fernández? Xa sei que é unha calamidade. No, dalle igual fruta que verdura. Pues sea. Como? Que me está dicindo? Que non ten clara a súa orientación sexual? É Gardenia, caramba. E vostede pensa que iso para min é importante. Escoíteme ben, número. Este é a Guardia Civil de España, un país moderno. E a Garda Civil non lle importa onde os seus ciudadanos mollan o churro. Queren mollar en... Creo que se atascou a porta do baño. Estaba no guión. Xa usted non lle importa? Me la meriando. Estábamos falando da sexualidade dos ciudadáns que queren mollar en chocolate, pois chocolate. Gustalle o leite. Que queren comer o churro cru, pois que coman cru. Esta é unha Guardia Civil moderna. Non. Si eu tamén pensaba eso, era por si cambiaba a normativa. ¡Abre a porta! Ademais diso, sexa sincero, como estamos tratando aquí no Corpo? Como se sinten vostedes no pueblo? Agora estou na unidade de incendios. Incendios? C6 Santa Comba. Caramba. Todo o tema de incendios. E a que conclusión chegou vostede? Os incendios, quen os provoca? Quen provoca os incendios? Bueno, nós temos... Nós estuvemos investigando 15 anos o tema dos incendios, pero ao final está resolto o tema. Cal é a conclusión final? Causa dos incendios? O lume. Que me digo? Caramba. No, viñeron de Estados Unidos, e xente todo, especialistas. Como son os americanos? O lume. Un tema quente, ese. Sí. Pasa que agora xa estou na brigada de homicidios. Homicidios? Sí. Que interesante, non? Bueno, está moi muerto aquilo. Xa, supoño que sí. Pouca conversación que me... Adelita. No, é que me... A ver, en homicidios ben, pero veñen mortos. Eu que lle fago? Botelles mismo por unhas friegas, pero que lle fago? Por que non pide vostede axuda ao forense? O forense ábremos en canal, destrozamos completamente. Xa veñen mal os cadáveres, e vai, abre. E os familiares despois? Non nos conocen, tío, 3 cadáveres no coche porque nos carnaire, envoltos en papel albal.
Tema delicado. Co seu permiso, pode chupar unha pata. Chupe o que queira. Pero da centola. Bien, pois nada. Sabes agora que quería meterme no chollo de... O que fai os bodejos da Guardia Civil. Non sabes que cando van os periodistas está ali todo colocadito. A droga, os billetitos, as pistolitas. Todo colocado ali cos seus... É un departamento con moita ambición. Ese era o chollo. Ai, bodegóns. Sinto, tiven que sair pola ventá. Fernández, lavaría as mans. Sí, por suposto. Venga, sente. Xa falaremos. Bueno, retomando o tema do ascenso. Aquí paréceme que están pasando cousas moi raras. A ver, Fernández, tranquilícese. Eu sei que vostede é un tipo responsable, concienzudo, vamos, o que se di, un profesional. Non se preocupe polo tema. Grazas. Por certo que non lle dixen que ten vostede unha muller estupenda, moi guapa. Me cago en todo, coño, pero que de deixar de falar da miña muller? É así todo o cuartel. Escoíteme ben, estou xa farto. Esquézase dese ascenso. Esquézase, Fernández, vostede é un tipo raro. Teño moita máis confianza neste home. Un home experimentado. Un home que estivo en Santa Comba. En homicidios. É un home disposto a sacrificarse para entrar en bodegóns. Dígame unha cousa, amigo. Dígame. Está vostede disposto a sacrificarse e a entregar a vida pola patria? En principio no. Ben. Ahora, é un accidente, pero vamos, en principio non me interesa. Mo imaginaba. E se lle digo que iso leva un ascenso e un soldo suplementario de 5.000 euros ao mes. Viva España. Vostede o me guapo. Aí yo digo... Todo pola nafia. Cariño. Cuidado, léguete. Por favor. Que somos corzos. Muller nova. No, bien. Vamos formar un gran equipo. Ahora digo yo a cousa, capitán. Ahora que vou volver eu po economato, vou dar pastillitas das azules que lle fan falta. Xa me dixe a súa muller que non funcionaba. Que non funcionaba o qué? Usted que non... Carallo, Adelita, estás contando a miña vida a todo o mundo, pero isto que? A Guardia Civil ou onde estás, corazón? Coño! Me Son cago en cousas Diola. del. Sabes que digo? Vai empezar a ver ascensos aquí, pero directos a ¡Ande, San Mario! Pedro, a todo o mundo.